de comer, también tenía que tener un tenedor para comer. Ay, qué revoltosinho fue, Dios mío. Tan revoltosinho fue que tanto llegué. Como yo quiero, así fue. Nunca, nunca estaba quietinho, nunca quieto estaba. Siempre manejando cualquier cosa. Eso te dicen. Preguntó yo al padrino si para Paraguay o había que estudiar. Pero las vacas tampoco, las quería, ¿eh? No se sabía qué quería, xojar las cosas de él. E dixo yo, padrinho, papá, padrino, todo yo preguntaba a papá, padrino, y para barbero hay que estudiar. E dixo yo, padrino, y luego, hombre, hay que estudiar para todo. Y no se vale uno sin estudiar, no se vale uno sin estudiar. Bueno, pero empezó, e dijo, nunca fue su falta. Y dice, coño, un libro, un repaso, tienes que hacer los deberes para mañana. Nunca, a mí. Hasta las 6 de mañana, hasta las 12 de la noche, hemos estado muchas veces yo con él, porque claro, no quería estar solo. Entonces, mamá, te quedes conmigo. Sí, me quedaba. Y aquí era el que estaba recogiendo los diplomas, ¿ves? Sí, sí. Este sea su nuevo, más mío, más papá. Ahí, está aquí, está aquí. Esta fue una boda que fuimos. Está aquí conmigo, más con madriña. El padre está aquí. A todos esos sitios no teníamos que ir, porque él tenía que ir ver. Él tenía que ir ver, si no, no era bien. Aquí, el tirso. Y aquí era de eso, de nuestra aldea. Y aquí está. Mira, esa es de las pocas que está sin barba. Sí. Y aquí él, venía de excursión, fue con colegio. De excursión, no, una excursión. Bueno, le va a menos todos los años a excursiones. De él, pues. Este era el padre. Este es él. ¿Eso con amigos? Sí, aquí está él otra vez. ¿Siempre le hubo barba? Siempre. Para no se afeitar. Para no se afeitar. Hay que decir la verdad. Esta era nuestra casa de antes. Aquí está. Una chica, no sé quién era. Bueno. Una chica. Una chica. Así. Una amiga sería ahora. Ah, sí. Digo, sí, una amiga. Aquí está, ¿ves? Sí. Después por aquí está chévere. ¿Gustaban los caballos? Moito. ¡No! Sí. ¡Ay! Moito. Moitísimo. Ele iba as feiras de cabalos ou cosas destas. Sí, ou... Ves? Quero aquí o tes. Está en Narón. Bueno, tes fotos aquí cando sí. Esperas. Aquí está co padre, ves? Sí, sí. Aquí foi cando se subeu ao palleiro. Tan pequeno. Tan pequeninho, eh? Ai, mi madre, que... Ai, Dios mío. Calago, queña. Calago, queña. Este son os abuelos de Narón, aquí está el desnudín, aquí tamén. Aquí o tes, aquí está co padre, aquí o tes. Ponlle aí o que queres ti. Non xa se ven el, que non para quieto, non xa se ve. Sí, sí, sí. Xa se ven el. Xa se ven el. Aquí é onde fixe primeiro comunión, está meu pai e máis miña máis con el. Ali na nosa huerta. Ves? E aquí está, ven comigo, que ven da casa da tía miña. Aquí o tes, non tes. Mira como un mozo era. Sí. E aquí pois un amigo clavel. O día da madre piñeme sempre o clavel. Ah. Sí, sempre. Porque era clavel, era un dos primeiros. Sempre tivo o número un. E pois o que hai que sacar, sácase. Isto é o día da madre.
Pois había unha función, facía unha función no queso, e poñíame a él, dábanlle diploma, un diploma, ves? Os diplomas que tenos todos de todos os anos. Entonces a mí poñíame o clavel, non ves? Non ves aquí? E xa era un, así de 15 anos, pero de 14, 15. Eu aquí, ele aquí, era outro. Sí. Eu nací no Ayuntamiento de Narón, no lugar de Villallonte, na parroquia de Sedes. E logo despois crieime sempre en Villallonte, estuve sempre en Villallonte, hasta que me casei. Caseime aos 19 anos, e despois estuve 4 anos en Villallonte, con o meu marido, bueno, claro, todos. E logo despois viñámonos para Ferrol, e compramos unha casa en Manuel Belando. E despois compramos aquí, pero aquí xa compramos cando o meu marido xa morrera. Comprou o meu fillo aquí, porque xa sabía os tratos do meu marido que tiña cos vendedores daqui. E logo despois, estuvemos aquí, hasta que se casou. Ele casouse, estuvo aquí 4 anos, fixo unha casa en Covas. Estuvo en Covas hasta que enfermou. E enfermar, pois íbamos á aldea, a miña aldea, non á miña casa, a outra casa que fixen eu. A miña casa xa vendemos cando viñemos mesmo para Ferrol. Porque as casas non se poden na aldea, non se poden alquilar, porque se subvencian todas. E logo despois íbamos á aldea, pero á nosa aldea, cando ele enfermou. Íbamos 2 días ou un día, quedábamonos, e despois viñémonos. E así foi pasada a enfermedad, que a enfermedad foi moi corta. Foi larga para pasar dolor, e pasar traballos, pero para estar enfermo foi bastante, pero non foi moi larga. Empezou en febreiro a enfermedad, e despois en diciembre xa morreu. O día 1º de agosto de 1955. E logo estuvemos ali hasta que tuvo 4 anos. Era seu primer fillo? Sí, foi o primeiro e o último, non tuvemos máis que iso. E logo despois estuvemos ali, e claro, eu non me queria ir para Ferrol, que a mi Ferrol nunca me gustou, pero meu marido había que ir para Ferrol, unha para estudiar o pequeno e outra para ele que traballaba en Batán. Antes había unhas escoliñas públicas. E logo despois, pois, meu marido xa quería ir para Ferrol, porque xa non quería ir para a aldea. Pero eu non lle quixen ir para Ferrol. Dixenlle que se viñamos para Ferrol, entonces que non me casaba con él. É de risa, pero foi verdad. Todo o que lle conto foi verdad. Pasou, Porque eu non quería deixar a meus pais. Porque eu fui un filla única. E claro, estuve moi mimada sempre. E non os quería deixar porque me daban pena. Eles traballando e eu aquí de señorita. Porque na nosa casa foron de labradores. Non foi de señoritos nin de xente empleada. Non. Papá traballou sempre na nosa propiedade. E máis mamá. Pero traballaron de labradores. E vivimos de labradores. Éramos a papá era labradora, máis mamá. E tuveron a mí sola. E despois eu non os queria deixar, porque claro, eles sacrificaronse tamén moito, e eu con eles, porque eu axudeilles a todo tamén, Antes había as leiteiras de Sedes, as leiteiras, mamá nunca foi leiteira, mamá viña a Xuvia, ao mercado que había en Xuvia, e traía trigo, traía todo, patatas, e pa a vida da semana. Pero entonces despois vendían na casa, iban compradores ás casas, comprar trigo, favas e esas cousas. E se esparaba máis en xuvia, traíanas no carro das vacas, a Mateu. Daquela Galicia producía moitísimo. Moitísimo, moitísimo. Mira, agora non temos nada. Agora non temos nada, é unha pobreza. Toda unha miseria. O supermercado. Porque vou te dicir unha cousa, que miseria é. Unha cousa seria. Hai que non pensar. Que non lle importa ou fai que non lle importa. A mí non moitísimo. Pero, desde logo, é unha pobreza, A como se viveu,
como había de todo. As froitas, as froitas. Todo, toda fruta, non hai nada. Sí, fruta, non quedou nadita. Veñen as ladas, ven o vento, todo temporales, e non hai fruta. Non hai fruta. E despois, non sei, non sei se vota peste, ni se vota, non sei. Non sei. Eso, bueno, agora vou yo a producir. Sí. La teo na nosa casa, dentro da casa. Sí. E non vou practicar, é unha mesma casa, esa que lle enseñé. Sí, sí. Donde metín eu, no mesmo sitio. Vale. E logo despois, bueno, crecei moito, crecía moito. E claro, tiña a madre do meu marido en Narón, xunta á iglesia, que se chama o lugar da iglesia. E querido traer xa. San Julián. San Julián. O a casa deles, a huerta va ao río. O río pasa un río chuelo, agora é pequeno, pero antes era máis grande. E querido traer tamén ela para Narón. Porque claro, como ela estaba sola, pois como ele era tan simpático, non era porque fora meu fillo, pero era moi simpático de pequeniño, estaba con ela, daba allí moita compañía. Bueno, estaba así como tres días, pero nosotros non nos acostumbrábamos sin él e víamos por él. E levábamos, claro, para Villallonte, para onde naceu. Bueno, e logo despois ali facía o que quería, porque papá deixaba de fazer todo o que quería, ele xogaba con todo, era moi xoguetón, moito. Tiña 2 anos e subeuse ao pajar, que era alto, que collíamos moito trigo e todo iso, bueno. E viñera a puñer ben o pajar un tío meu, non sabe? E caí dixenlle, bueno, veña a tomar unha copa, cando acabou de arreglar o pajar. E dixo, bueno, sí, pois vou. E faxiño ben aquí con nosotros. E faxiño, fui para dentro, tiña, non tiña os 2 anos. E nos facía en agosto. E iso era en julio, faltaba un mes. E dixome, dixenlle, xéntese na cociña tal. E dixo, ai, Maruja, que está ali no alto do pajar. E dixo, ai, Dios mío, que vai caer, vai. Ai, bueno, rabiamos moito, Por que la andarlle por encima, como se non fala nada? Pero vente, faxeño, vente, arrimamos as escaleiras, E despois, o seu padre dixolle, bueno, se non queres ir, penso ben, pero eu paredeme que é mellor que sigas. E dixo, no, papá, no vou a nada, papá. E entón, bueno, pois vou a hablar con él, a ver que pasa. E foi a hablar con a profesora e le dixo, e como vou a enseñarle a su hijo que va a aprender de mí si él é como un mirlo blanco? É como su hijo, é un mirlo blanco, de listo que é, e non é solamente ser listo solamente, é que tiene que saber todo de onde viene. Quiere saber todas las cosas al derecho. Y que claro, no hay quien le enseñe. No hace falta que le busque otra clase de particular ni nada. Tiene que ser él. No quiere que le enseñe nadie porque sabe él aprender. Curioso. ¿Cómo aprendió, por ejemplo, cuando aprendió a horas, a o reloj, cómo funcionaba? ¿Qué enseñó? Él solo. El solo que enseñó, él tiña o meu reloj, que tuven sempre, desde que fixe o primeiro comunión, 7 ou 8 anos. E claro, meus pais daquela, había poucos relojos e custaban moito, bueno. Pero él quería todo. E como quería todo, xa non choraba, eu dillo, prestei un día. E despois ainda non falaba ben, que iba a falar. E había que dar o reloj todas as tardes. Si quería saber que hora era. E un día dixo o padre, dixo a mí, bueno, si todo, déxalo con todo o que quer. Mira un reloj tan bon e tan bonito, e deixa que o rompa todo. E dixo, bueno, non, o que queres? Dixo, bueno,
a latín. Eu sigo ayudando. E dixo un día o padre, bueno, a ver, las 12. E dixo, a las 12 aquí. E la una foi lleitindo, as tres, xa son. E min, hasta ahora, xa se me olviden as cousas, moitas, porque, de verdad, había tempo, había temporadas que a familia nosa preguntábamos, eu xa non lles dicía nada, non lles contaba nada, porque a mí non crían, eu non crían, e para que non lles doera a cabeza, non dicían. Claro, era así, podes-me creer, Sí, que creo. Bueno, fun a... Querían moito os frailes todos, todos. Porque, claro, ele era bom, non se peleaba con nadie, non facía guerra ninguna. E ten unha placa no tirso, E fixeron unha placa. Fomos a... Os frailes foronse marchando. Co tempo, má maiores, e vanse marchando. E peleábanos polo sitio onde teñen eles sitios, En Fai Pedro teñen un sitio moi grande. E fomos de excursión. Eu fui de excursión cunha tía miña, que xa está, xa me morreu o meu marido, e máis mamá non foi, non quixera ir. Que era moi lexo, esperei no coche, foramos. E estaba o padre Sousa, ali, un que lle dera clase. E ese que me veu, deixar de lexo, xa me veu agarrar, veus agarrar a mí. Ai, la madre de Bonifacio, ai, la madre de Bonifacio. E que és de Bonifacio? Cuénteme de Bonifacio. Se casou, tiene unha casa, hizo unha casa en Covas, e eso. Se dedica a la política, máis que nada. E dixen a verdad. Sí. E eu contar mentira. É así? Sí. Claro. Tú prefería que se dedicara máis a medicina que a política? Sí. A política doulle moito disgusto. Que queda. Iba máis ben aos campos. A playa nunca lle gustou. Nunca lle gustou a playa. Valdoviño, non sei se iría, foi con nosotros, cando era de 14 a 15 anos, ou 16. Despois xa non foi. Foi algo con nosotros, pero el solo non foi nada. Tiñalle moito medo ao mar. Moito medo. E tamén fomos moito ás pedras, un sitio que lle chaman Nogal, ás pedras arriba. Non sei se sabes onde é. Sí, eso gustaba, foi ali, e fomos ali moitas veces. Daquela levabas a comida moitas veces, outras veces viñamos a comíamos abaixo. Pero ali fomos moitas, máis que a Valdoviño. Valdoviño tiñalle el medo, non lle gustaba. Era moi aberto, decía sempre. Ese discurso tamén, despois xa era mozo, claro. E foi algo a Pantín, pero moi pouco tamén. Ele dedicábase máis ben aos traballos dele. Que as playas, nena. E logo despois xa nada, xa se casou. Ela esperou, ele tiña que salir moito fora. Ela iba a esperar a Santiago. A muller era sobrinha da muller de Don Maciar. Ah, por eso, que foi o alcalde de Narón. Do alcalde de Narón, claro. Sí. Foi desa xente. Era dos de Mateu de Xuvia, desa xente. Se tamén xente de Narón. Sí, tamén. Ten xente de Narón, claro, toda. Ah, toda, sí. E os abuelos vivían no alto. Claro, sí. Vivo ali no alto, E o padre era coxo. E traballaban hasta... Non gustaba o fútbol? No. Porque non lle gustaba. A mí non me gusta. E ele, pois, sí. En cambio, o padre, sí, que lle gustaba moito o fútbol. De chaval xugou e todo, no equipo do Barca, daquela había. Pero ele non, de xugar nada. Ele tiña as cousas dele, visto. Preparaba todo e despois... todo, cando estaba, porque estuvo de médico moitos sitios, Mira, estuvo en Monfeo, moito tempo. Estuvo
na playa que hai que ir por Santiago. Como se chama? García de Arousa. Ah, sí, Milla García de Arousa. Estuvo ali nunha clínica con un amigo dele. A clínica era do amigo, xa era do padre do amigo. E despois quedou o seu fillo co clínica e estuvo o meu fillo con ele. Me parece que foron 3 anos. Despois ele cambiou, que se chamaba José. Estuvo aquí na miña casa. Sí, sí. E logo despois, onde estuvo máis? Estuvo en moitos sitios, en varios sitios. Estuvo en Puente de Eume. Aí estuvo pouco tempo. Estuvo na Coruña. O Monfero levaba ele. Claro. E ten, claro, o Monfero é moi grande e ten moitos sitios. Sí, sí, sí. Como sedes, sí. Bueno, máis que sedes, pero ten os hombres dos lugares. Sí, sí, sí. Ten un museo. Sí, sí, claro, un pouco. Pero, non me acordo. Pero claro, a cousa que fixo un ferro foi o Jofre. Se estaba caído e non había xa, non funcionaba. E máis na calle do hospital, Villesteros. Esas cousas fixo ese. E despois moitos traballos. Ele deixou unha orquesta no ayuntamiento para que foran chavaliños, para que foran aprendendo. Vai bon eso, xa non pagaron, non les pagaron. E foron, xa, que tamén non sei que ir. E deixou moitas cousas. O cofre daquela estaba... A ver... Era ministro de obras. Bueno, no se crea.